Eu ás veces miro a vexo e parece-me mentira que había facer. Que fixera tanto, verdad? Non me extraña. Non me extraña. Non era traballar nesto solo, que había que traballar na vida para comer. Que senón mal andaba o negocio. Este foi sacado da cachola. Pois non ten dificultade con estas cousas. Caramba, Asunción. Si que ten dificultade. Eu non sería capaz de facelas. Eu penso que as facía calquera, porque... E logo atreviuse tamén ca pedra, non, Asunción? Sí. Atreviuse tamén a facer algo con pedra tamén, non? Ai, tamén, Na a pedra. ponta, eso. Claro, claro. Tamén a fixen aí. De pedras. As ferramentas non tiña, fixen as de limas vellas. Ciceles de limas Para vellas. picar a pedra. Oye, está ben grabado. Cantos días lle levaría picar esa formación de pedra? Eu que sei. Meses, quizás. A pedra era máis fácil de facer porque picaba e deixabas quedar, se cada a pata fervendo ou calquera cousa. Pero o barro... E viña. Claro, e viña, cara. O barro, ese hai que facer no momento. Claro. Porque non podes deixar sin facer. Esta frase. Estaba manuda, cara. Si este fraga faz na queimada, non faz na queimada. Levo o burro cargado de... Decía aquí, puxeran unha cousa que decía. Repõe nos rallejos aquí e dali. Cargou o burro de cartas para comprar o Pazo en Madrid. Comprou un Pazo en Madrid. Esa cousa poesía. Moi ben, moi Manuel da ben. Queimada e o cargar. Manuel da queimada. E ali está mamando no teto da vaca. Ai, sí. E a vella está de mal xenio, revirouse e dixenlle: Manuel, se queres o leite, mantén a vaca. E non venhas chupar que a vella ten que sudar. Este é un loxo. Esta franja e esta beiras. Ah, que puso, non? E este dille a franja: hai compañeiro, así ser Galicia, en vez de lle empuxar, rascas na barriga. Está rascando na barriga. E dille el: eu na barriga teño que rascar, na cabeza dá que pensar.